Como me gusta, Iago, esta música, esta sintonía que nos introduce sempre a esta sección de Nusca Chousa, porque teño a sensación como de ir así dando chimpos pola erva, non? E como máis sentido agora coa primavera, todo o claro. seu esplendor. E a verdad, veño a anunciar o fin de semana, que iso tamén conta, E que marcha Nusca e xa estamos vendo aí a fin de semana. Claro, sabemos, ya nos sábado. Iso danos moita alegría. Felicidade, alegría. Estamos moi a gusto aquí, pero bueno, de vez en cando tamén desconectar un pouco para volver con folgos, está ben. Está Desconectar para volver a conectar. É que é necesario. Sí. Hai que ver a oscuridade para darte conta que estás na luz. Ah, sí, Bueno, imos brindar un pouco de luz. Que romántico me quedou. Imos dar luz ás dúbidas que teñen os ointes da tarde, que non son poucas, e para que non se vayan acumulando, imos ir sachando un poquinho. Por aquí dinos Dolo de Carballo, teño os allos coa folla algo amarela. A que pode ser? A que se pode deber? Esa sería unha das preguntas, despois ten outra, Ah, vale. O sea, que están como medios amarillentos e Sí. tal. Bueno, a ver, pode ser o virus do allo, que lle chaman unha virosis. Se é un virus, é casi imposible de curar. Un virus non é o mesmo que un hongo. Un hongo é como un ser vivo en por sí, que se ancla nunha planta. E un virus realmente non é un ser, necesita meterse dentro da célula da planta, ou, bueno, dos humanos, pero da planta, deste caso, formar parte da célula da planta. Entón, se fora unha viriosis, tería que retirar as plantas que se ve a simple vista que están xa moi amarillas, pero tamén pode ser que co que choveu, que non estean ao mellor no alto e que lle estean podrindo as raíces. Entón, o tempo está chamando a boa. Eu recomendolle que primeiro que cabe superficialmente con un pequeno rastrillo para axudarlle á terra a secar. E ao mellor con eso só solucionamos. Se for unha viriosis, pois eso tería que arrancar os allos, porque non hai un tratamento para botarlle a un virus. O sea, sería moi complicado de tratar. O único que pode facer é para o ano non usar eses mesmos allos que ten de semente, porque, como che dixo, entran nas células, entran a formar parte do ADN da planta, sigue formando parte da semilla, sabes? Entón, comprar sempre semillas que estean certificadas para a plantación. Ese é un dos motivos polos cales hai que comprar os allos certificados. E se fose un virus, ao final, co paso do tempo, tamén a planta vai ir cada vez a menos, non? Sí, claro, non vai a chegar a conseguir allos ou vai a chegar a coller uns allos super pequeniños con uns dentes delgadiños como palillos. Pero, bueno, eu quero pensar que pode ser tamén porque onde os ten plantados ten ao mellor demasiado mollado, como o que vai do allo é o da baixo, pode ser que se estea empezando a pudrir por culpa da humedad. Entón, vamos a dar unha última oportunidade deixando airear ben a terra. Vamos lá acabar un pouquiño así a derriba co rastrillo e a ver se lle soluciona. Eu deseo-lle moitísima suerte. A segunda pregunta de Dolo é: o verán pasado botei macela, que é o que... Manzanilla. Ajá, se estaba aprendendo, Iago. E non me creceu nada, botei un sobre... Jesús. Botei... Un sobre enteiro, claro. Vale. Cando podo sementala e se crece bastante, tamén queres saber? E xa está, vale, sí. Sí, mira, a manzanilla, con ter dúas plantas, mira o que che dixo, con dúas plantas terías manzanilla para todo o ano para tomar unha pouco, o sea, porque dá moitísimo. Unha planta de manzanilla pode chegar a crecer tanto como un pimento de tipo padrón, sí, o sea, 1 metro ben, pero claro, ten que estar a pleno sol, estar en un sitio onde non lle encharque, con un terreno drenado, pero con humedad constante, o sea, hai que regala como se fora unha lechuga. Non é complicada. O complicado é cando sementamos un sobre enteiro, nace toda, porque nace toda cando empeza a vir o calor, nace tan xunta que non chega a proliferar. Entón, eu recomendolle que volva a intentalo. Teño un vídeo no meu canal de YouTube onde explico como facelo, ben. Eu prométolle que con 5 plantas ten para regalar manzanilla. É mellor que coidemos 5 plantas, ben, que teñamos un sobre, iso é infinito máis 1. O sea, un sobre de semente de manzanilla pode ter unhas 2000 plantas, pero sin exagerarche, porque son tan chiquitinas a semente que posiblemente fora iso que lle pasou. Que o volva a intentar, que das que lle nasan, que intente coidar só os 5 plantas separadas entre si medio metro, porque abarcan moito, e xa verá que lle vai ir ben, porque é que nace sola. O sea, que o ano seguinte...
Únicamente necesitas o solo drenado, sol luz, directo, sol directo, máis que unha solanácea, e de feito non che pide permiso para nacer po ano seguinte, o sea, que vai a nacer donde de a gana, de feito hai na que quitar de onde nasa, porque é tan volátil que voa por toda a horta, e depois, pois empeza a virar o caloriño por riba de 15 grados das 8, e empeza a salir ela sola, e hai que ter a precaución de quitala. Veña, ánimo, amigo, que che vai a sair ben, xa verás. Por aquí Celistre Madouro dende Amoedo, que non falta unha. nunca. Dinos, quería plantar plantas aromáticas, cal é o mellor abono para mesturar coa terra para que teñan máis follas, café, casca de plátanos ou de ovo. Grazas por resolver o noso mar de dúbidas. Nunca falla, Mira, as plantas aromáticas non só vamos a buscar nelas que teñan un abono non específico, como pode ser aplicarlle, pois, eso, casca de ovo, que vai a aportar calcio, nin borra de café, que lle vai a aportar nitrógeno, senón que lle vamos a ofrecer un chan ben fertilizado. Eso sería genial que fixéramos o noso propio compost e plantalas en compost, porque son unhas plantas que suelen dar moitísimo, e cando están en plena floración, que normalmente o que se aproveita das aromáticas é a súa flor, necesitan fertilización. Entón, eu recomendolle que máis que aportarlle abonos específicos que é fósforo, nitrógeno, potasio e calcio, que foron os 4 que ela me nombrou aí, aportarlle un chan que estea fértil, o sea, botándolle ou humus de lombriz ou compost. Desde logo, iso que tamén ela di, tamén lle vai ir ben. Ningún é mellor nen peor, senón que lle fan falta a todos, en conxunto. Estupendo. Sí. Aproveitamos, Diego, para lembrar un número de WhatsApp tamén, aínda que hoxe non responderemos a esas dúbidas, pero para que queden para a semana que ven, que a xente se anime. Pois sí, como sempre, podedes deixarnos unha mensaxe escrita ou un audio no 627-751-962. Como fixeron estes ointes. Pois xusto como fixeron, porque imos escoitar agora un audio que nos deixou un ointe. Boas tardes, Nusca, son Manuel de Vigo. Nos aquí na zona de Vigo, 4 que ainda botamos patacas e cebolas, e ali botámolas agora na menguante de San José, sempre, polo clima que temos e tal. Eu son dunha parroquia da zona baixa de Vigo, e agora miña muller levoume para Matamá, e agora a cebola eu arriba botoa en febreiro, porque senón en marzo, como arriba as terras son máis secas, máis polvorentas, despois ven o brán e foguean. Entón teño que botalas en febreiro para que ainda collan a sazón de todo o inverno. O sea, cada zona ten que botalas na súa maneira. Pero nos aquí, a menguante de San José, aí en torno ao 19, este ano a menguante cai no 22, a partir do San José do 19-20 xa se poden botar. Ajá. Pois, mira, hai unha palabra, moitísimas gracias, porque é que é verdade, dar unha fecha concreta para plantar, para semillar ou para o que sexa, é complicado, pero hai unha palabra en gallego que é cando a terra está enxoita. O sea, cando está boa para plantar, non? Como di el, na parte baixa, aínda sería cedo, pero non sei cal é esa parte alta, que é máis escorreita. Entón, se a terra está máis receptiva xa para empezar a plantar, e xa pode empezar a plantar, claro. É que dependendo de onde sesas, vas a ter a oportunidade de poder plantar en febreiro, ou tens que esperar a marzo, ou tens que esperar a maio. Porque, por exemplo, no centro de Lugo ou de Ourense, que me ten contado xente dali que hasta maio é inviable plantar tomates, ou porque aínda esperan noites frías, xiadas, noites que lle pode levar todo. Entón, mira ti que diferencia, Vigo, aí ao lado, sí. Aí ao lado, pero cada horta, desde logo, é un mundo. Eu, as miñas cebolas, en outros anos plantarías, pois a finales da hora deste mes estarías plantando, pero eu penso que este ano, a mediados de abril, como di ele, eu tamén miro a luna, e na menguante de abril, pois plantarei tamén o meu cebolo. Damos grazas a este ointe de Vigo, e imos con outra consulta, Iago. Por aquí, Mari de Xuño, dinos, quería saber se xa podemos empezar a sementar as curcubitáceas. Sí, claro, e demais, agora estamos Xuño está ao lado da miña casa tamén, de Ribeira, e sí que podemos empezar xa a semillalas incluso, o sea, poñer a semente na terra. As curcubitáceas son lufas, sandía, melón, calabaza, calabasín, pepino, pepinillos, dámonos conta máis ou menos como é a familia, non? Pois son un tipo de plantas que enseguida, unha vez que as metes na terra e lles das protección de caloriño e que non lle dé ao aire e lle dá un pouquiño de sol e teñen humedad, en 10, 15 días
xa tes unha plántula pequeniña para poder trasplantar para fora. Entón estamos xa no momento axeitado para empezar cas curcubitáceas, con todas, xa, a tope. A animarse todo o mundo. Todo o mundo a plantalas. Outra consulta de Mari de Xuño é que quería saber se se poden plantar xa as xudías e se hai que guiarse pola lúa e se é así, por cal. Por cal. Mira, as xudías pasa unha cousa parecida como as curcubitáceas. Hai que esperar a que non haga xeadas. Eu as miñas nas teño ainda semilladas, mirad o que vos digo. Porque é tamén un tipo de semente que enseguida sale á luz, o sea, pola, como teña humedad e un pouquiño de caloriño e a proteges con un plastiquiño ou así o semilleiro, tamén en 15 días xa tes para plantar. A mellor luna para as xudías, ao contrario que é unha lechuga ou que é o cebolo, eu plantaría as ca luna de forza, o sea, cando vai a luna crecendo, en cuarto crescente, cando vai pa luna chea, porque hai como máis horas de luz, a forza da incidencia da luna é un poquinho máis potente e vamos a ter un crecemento máis rápido da parte aérea da planta, que é o que buscamos nunha xudía, non? Que enseguida saque para arriba e que empece a enrollarse polos tutores que lle poñamos. Bueno, tamén poden ser xudías das baixas, que tamén as hai que son de mata baixa, que miden 50 ou 60 centímetros. Sesan cales sesan, podemos empezar xa a pensar en semillalas. Por aquí outra persoa dinos quería saber cal é a temperatura mínima para plantar os cultivos de primavera, como as patacas. Aquí en Pollo Pontevedra sempre se plantan por San Xosé, pero este ano temos temperaturas de menos de 10 graus a maior parte dos días. Claro, é o que dixía antes, non? Que normalmente en marzo se podía empezar a plantar casi de todo. Este ano temos que ter moito cuidado de botarlle o freno porque tuvemos unhas temperaturas, e non só as temperaturas, sino as noites esas de xiada, eses ventos tan huracanados que tivemos un detrás do outro, a temperatura mínima ten que ser como constante, por riba de 18 polo menos, 18, 20 grados mínimo, pero que sean constantes, non que os teñamos un día, como temos hoxe aquí en Santiago, que salín de Ribeira con 12 grados e cheguen aquí e debe de haber 28. Había 18 cando comezamos. Jesús, que calor pasía hoxe aquí. Entón, claro, non estamos buscando que un día faja 20 grados, non? Sino que a temperatura sea constante de máis de 18. Eso sería o ideal. Pero, bueno, eu penso que unha semaniña máis e xa podemos empezar a plantar todo. Sí, que xa podemos empezar. Pues veña. Por aquí dinos, hola Nusca e compañía, quería facer unha puga dunha camelia, se me puideras dicir como e cando, agradecería hecho moito. Mira, as camelias unha puja quere facer, non? Si a quere facer agora, casi lle recomendo mellor un acodo aéreo, que é como facerlle un pequeno daño a unha rama e poñerlle un mucho, como unha terra ou algo que lle manteña a humedade ese pequeno daño, bueno, que mire vídeos que hai, facer como que brote a raíz dai de unha rama, porque os esquejes mellor son a finales de verán, pode esperar tamén, pero os esquejes da camelia é mellor a finales de verán, porque sabes que é un árbol que bota a súa flor agora, entón hai que esperar a que sea como máis baixa a súa actividade física. Entón, a finales de verán, cando acabe o verán, antes de que empece a vir o frío de inverno, esquejes que sean semileñosos, nin leñosos de todo, nin que sean brotiños novos, semileñosos, que teña sol, non fai falta que lle dé o sol todo o día, pero bueno, que lle dé a luz. É mellor cubrilo así con un plastiquiño para ofrecerlle tamén un pouquiño de abeiro, de abrigo, por si veñen así algúns fríos tamén despois que non vayan a perjudicar o esqueje. Por aquí outra consulta, Ita de Teo, pregúntanos, pregunta a ti, Nusca, nesta época comezan a medrar as silvas, espera que a ver, que xa non sei ni o que podo aquí. A medrar as silvas, saberías algún bo remedio ecolóxico para acabar con elas e saber a mellor época para botarllo. Botolle herbicida, pero non la morren de todo. E iso é certo, cando nacen... Sí, porque a silva, a ver, ten un sistema de nacer radicular, o sea, vai a través das raíces e vai por debaixo do chan e ao mellor te envenenas a parte de arriba e non che chega a ir abaixo, non? Entón, o mellor sería que... o sea, que insista que estea seguido a cortar
ou ca máquina ou que sea, os brotes que salan tiernos. De vez en cando que colla a lagoña e que intente sacar o máximo posible, o sea, que hai que insistir. Si quer algo ecológico, que insista en arrancar o sistema radicular. Ao final vai a conseguilo, a ver, a non ser que sea unha extensión grandísima. E despois, como último recurso, que pida permiso, que hai que pedir permiso para isto, que vou a contar, pero unha queima controlada. O sea, pides o permiso, non? Para non sei cales son os meses que darán na súa zona, pero se faz unha queima controlada xusto encima de onde están as raíces e os brotes novos, vas a dañala moitísimo. E despois xa da queima controlada, daslle unha boa cava, arrancas as raíces, é a mellor maneira. O sea, a máis ecológica é iso, a remancarse e tirar das raíces para fora. Veña, Danos tempo a máis, non? Sí. Por aquí dignos, estou iniciándome no vermicompost, comecei unha vermicomposteira como a que tes nos teus vídeos, Nuska, estou entusiasmada co novo mundo que nos abres, pero tamén algo inqueda, porque ao parecer o uso dos lixiviados para botar as plantas da horta pode transmitir enfermidades. Isto é así? Que hai que facer para evitar isto? Debo evitar regar as plantas tipo leituga ou co gombro que vou consumir crúas? Sempre vai a depender de como se estea facendo, pero pareceme interesantísima a pregunta. O sea, riesgo sempre hai. O sea, pode ser un lixiviado moi ácido polas condicións na que o estás facendo, pode ter un exceso de nutrientes tamén por como esteas ti organizando a comida das bichocas, pode ter tamén moitas sales solubles que son facilmente accesibles polas plantas e podes queimar tamén. Entón, pode ter tamén patógenos. Ti imagínate que lle bota comida que está cociñada. A comida que está cociñada non se descompón, directamente pudre. E se pudre pode criar patógenos. Eses patógenos poden ir no lixiviado, o sea, sempre hai que ter precaución cando facemos cousas na casa. Como evitalo? Mira, hai que manter o equilibrio de humedad constante da vermicomposteira, non pode estar húmeda en exceso, ter unha boa ventilación, evitar demasiada comida en relación ca cantidade de bichos que temos, e, por suposto, nunca aplicar encima de algo que podes comer mañán, como é un canónigo ou como é unha lechuga. Entón, todo vai a depender. Imos lembrar ese WhatsApp, Iago, veña, que se anime a xente que non o fixo. 627-751-962. Como dixeches que era? 627-751-962. Pois queda para a semana que ven. Nuska Chousa, moitísimas grazas. Moitísimas gracias, hasta a semana. Son as 5.